Boas tardes a todas e a todos e gracias por acompañarnos nesta presentación nunha actividade da Asociación da Ruta do Viño de Valdeorras. Son Cristina Núñez, técnico da ruta da asociación. Permitídeme, antes de que comecemos, saudar as autoridades presentes: Xosé Merelles, director xeral da Axencia de Turismo de Galicia; María del Carmen González, deputada provincial e delegada especial para Valdeorras da Deputación de Ourense; Montserrat Rodríguez, vicepresidenta da Asociación da Ruta do Viño de Valdeorras, e o resto de asociados e colaboradores presentes. E agora pasamos coa presentación de Entre Covas, o primeiro Festival de Artes e Enoturismo de Valdeorras, e intervirán por esta orde Montserrat Rodríguez, María del Carmen González e Xosé Merelles Reni. Buenas tardes a todos y a todas. Es un placer estar hoy aquí para presentar el Festival Entre Covas, una iniciativa de la Asociación da Ruta do Viño de Valdeorras que nace con el propósito de celebrar lo mejor de nuestra comarca, su vino, su cultura, su gastronomía y sobre todo sus cuevas. Este festival, del que entraremos en detalle enseguida, es posible gracias al respaldo de la Dirección Xeral de Turismo de la Xunta de Galicia y su responsable Xosé Manuel Merelles, a quien le trasladamos nuestro agradecimiento. También a la Deputación de Ourense, que lleva años apoyando nuestra actividad, representada en este acto por María del Carmen González. También agradecemos a todos los asociados de la ruta, incluidos los concellos que siempre colaboran con nosotros. Entre Covas es el primer festival de artes y enoturismo de Valdeorras. Son 3 espectáculos en 3 días y lugares distintos, donde el protagonismo será de las artes escénicas, de la gastronomía, el vino y sobre todo el entorno. La primera fecha es el viernes 20 de junio, en Seadur, Larouco, en la terraza de la Cova da Xabreira. Allí habrá un espectáculo de ilusionismo, misterio y humor, a cargo de Joshua Kenneth. Tras la actuación, programada para las 8 de la tarde, se ofrecerá una degustación de vinos y pinchos. La segunda actuación es el viernes 18 de julio en Arrúa, en las zonas de A Coroa y Espinguelas, con una propuesta itinerante entre 3 covas de bodegas asociadas a la ruta. Se comenzará con una breve a la cueva de Adega Melillas, después el evento se trasladará a la cova de Joaquín Rebolledo, donde disfrutaremos de una actuación musical a cargo de Carmela, una artista que basa sus canciones en la tradición oral gallega. Tras la música, de nuevo, habrá una degustación de vinos y pinchos, en este caso en a cova de Alandeval, que es donde nos encontramos. El último de los eventos será el viernes 22 de agosto, en Vilanova, o Barco. Allí nos iremos a Bodegas Blares, donde la compañía de danza de Fran Sieira presentará su espectáculo Ceide, una pieza que combina danza contemporánea y tradicional. En este caso, la cova de la bodega se podrá visitar antes y después del espectáculo, cuando se servirán los vinos y los pinchos. Todos los eventos que he mencionado comienzan a las 8 de la tarde y se prolongarán hasta las 10:30 de la noche. El aforo máximo es de 50 personas y las entradas tienen un precio de 25 euros por día, lo que incluye acceso al espectáculo, cata de 3 vinos y los pinchos. Si se adquieren las entradas de los 3 eventos, hay un precio reducido de 60 euros. Ya están a la venta en la tienda Tonison en Obarco y en la web de la Ruta do Viño. Todo el programa que acabamos de presentar se realizó con la colaboración de los asociados a la Ruta del Vino, abriendo una convocatoria para que las bodegas se propusieran como escenario de los eventos. Finalmente participan 5, pero estarán representadas todas las bodegas asociadas, ya que en las covas que acogen los eventos abrirán sus puertas a vinos de otras bodegas, con 6 referencias diferentes en cada cita. La gastronomía estará muy presente a través de la oferta de restauración de nuestros asociados, Cova da Xabreira, Complejo Hostelero Palladium y Pazo do Castro, que se encargarán de preparar unos aperitivos con productos de proximidad. También algunos alojamientos se asuman a la iniciativa, ofreciendo condiciones especiales a los visitantes del festival. Es el caso de Arrectoral de Seadur, Pacio do Sil y Pazo do Castro. Como ven, este festival es una celebración colectiva, con la que no buscamos solo atraer visitantes, sino también poner en valor las covas, como símbolo de nuestro patrimonio cultural, proyectándolas como un recurso cultural y turístico, pero con criterios de sostenibilidad. Por eso apostamos por un festival de aforo reducido y con propuestas escénicas intimistas, que creen una atmósfera de disfrute, minimizando el impacto sobre el entorno. Entre Covas es un paseo más en el camino a dar a conocer el mundo de la riqueza de nuestra comarca, y de hacerlo desde el respeto por la tradición, el amor por el vino y la pasión por la cultura. Así que esperamos que esta sea la primera de muchas ediciones. Os esperamos entre cuevas, vino y gastronomía. Gracias. Sí, pois, moi boa tarde. Neste paisaxe maravilloso e que de alguna forma dá pé a facer unha pequena reflexión. Toda Galicia é un enorme postal. Paisaxes como este o vemos en cada rincón da nosa terra.
pero tamén é certo que presentación como esta, que Monse nos acaba de describir, non hai en cada lugar, hai onde está. Neste caso, nas covas de Valdeorras, que é un valor quasi único, noutros lugares os hai, pero probablemente, polo que nos di fai un rato Karina, non? Unha cantidad enorme en todas Valdeorras que os propios valdeorreses non coñecemos. Esperamos ese libro que dices que estás traballando para poder, Cristina tamén nos dixeche, para poder, pois eso, enterarnos do valor que temos, porque sempre teñen que vir xente da fora a dicirnos o que temos diferente o noso potencial. Bueno, pois, alégrome moito e dou a noraboa a Ruta do Viño, que é moi activa últimamente. Cada 2 por 3 estamos en actos, casi me están facendo unha forofa de algo que eu non coñecía para nada, o viño. E, polo tanto, alégrome moito, porque estes actos significan que estamos poñendo en labor un sector que non é só delicia, é economía. E, polo tanto, está aquí, temos que facer que cada día a xente, sobre todo os promotores novos, que vayan meténdose en este mundo, e que solo que sea levar un soldo a mes a casa, pois xa significa moito, porque a veces temos a nosa promoción e a nosa riqueza enfrente e non lle damos o valor que merece. Polo tanto, repito, a noraboa, a Ruta do Viño leva moita actividade últimamente, poñendo o valor que ten esta terra, producindo os mellores viños do mundo, o mellor godello do mundo. Polo tanto, a seguir así, esperemos que moi pronto estemos noutro acto similar, probablemente nos animaremos a participar nalgúna fase do festival que nos acaba de anunciar, e nada, a seguir adiante e a dicir e a valorar que Valdeorras ten, además da louxa, outro valor fundamental que é o viño. Moitas gracias. Bueno, grazas Mari Carmen, Monse. A verdade que para min, como director da Axencia de Turismo de Galicia, é unha satisfacción volver a Valdeorras nun prazo tan curto para falar de no turismo. Mesmo estivemos na Feira do Viño de Valdeorras hai un pouco, que foi todo un éxito, e hai tamén apenas un mes na presentación da Primavera de Portas Abertas nas Rutas dos Viños de Galicia, é unha colaboración entre a Ruta do Viño de Valdeorras e a Axencia de Turismo de Galicia. Unha colaboración que se ven celebrando desde hai tempo e que pouco a pouco vai sendo cada vez máis satisfactoria para que esta comarca e esta DO teña a proxección que se merece como destino de no turismo. Esta iniciativa de Entre Covas vense a engadir a colaboración que me refería antes e coa que levamos a cabo distintas actividades coa Ruta dos Viños de Valdeorras, e é un paso máis para poñer en valor todo o potencial que ten a comarca, e concretamente un aspecto moi especial que son as covas. As covas como esas adegas nas que se conservaba o viño, que son tan peculiares da nosa denominación de orixe de Valdeorras, e que tanto atraen a visitantes e que cada vez se están poñendo máis en coñecemento dos visitantes e tamén dos amantes do viño, vimos que era unha iniciativa moi positiva para atraer outra vez visitantes nun momento no verán que cando máis se pode viaxar e máis se pode estar disfrutando destas covas precisamente por ese clima que se xenera dentro e que fai que o viño se conserve tamén dese xeito. Unha iniciativa que tamén se ven a incorporar a esa colaboración que temos coa Ruta dos Viños de Valdeorras relativa ao BTT. Xa será o 4º ano que colaboremos con esa iniciativa,
que tamén é unha iniciativa de éxito porque cada vez congrega a máis xente, e todo elo pois para conseguir eso, que Valdeorras cada vez sexa un destino máis recoñecido no eido do enoturismo, pero non só, tamén como un dos destinos pois quizáis con máis potencial e máis importantes do interior de Galicia. Este verán, ademais de apostar polo enoturismo, desde a Xunta de Galicia, desde a Axencia de Turismo de Galicia, tamén imos presentar en breve o Festival Silfés, co que colabora a Xunta como patrocinador principal, ou o Son da Estación, que é unha iniciativa que naceu o ano pasado e que tamén colleitou xa un éxito importante na súa primeira edición. Se celebrará no mes de agosto, o Silfex en breve, e tamén vamos ter unha iniciativa no Santuario das Ermitas, unha iniciativa musical. As tres se van incluir nese gran programa que son os concertos do Xacobeo, e que este ano levarán a máis de 50 localidades de Galicia festivais e música. Nos que, por certo, está incluído Valdeorras con estas tres iniciativas tan importantes xa. Todo isto para facer que a oferta complementaria ao longo deste verán sexa interesante para todos os públicos, por dicilo así, para que cada vez poidamos ter, o Valdeorras poida ter máis visitantes ao longo do verán e tamén ao longo de todo o ano. Teño que lembrar aquí tamén que este ano volve o tren turístico de Ribeira Sacra Valdeorras, que como sabedes fai unha parada, remata na rúa, sae de Ourense, remata na estación Rúa Petín e fai unha visita a unha adega completamente da rúa, e tamén os visitantes fan unha visita ao Santuario das Ermidas. Todo elo tamén para incrementar esas posibilidades que cada vez en maior grado ofrece a comarca, e sobre todo potenciar un dos recursos máis importantes, que son o viño e a gastronomía, todo ese mundo que se xera ao redor do viño. E desde a Axencia de Turismo de Galicia témolo moi en conta, e que mellor socio que esta asociación da Ruta dos Viños de Valdeorras para traballar e poñer en valor cada vez máis todo o que xira alrededor do viño en Valdeorras, e tamén dos seus elementos, que, como decía antes, un dos máis salientables é o das covas. Referíase Mari Carmen tamén a un libro sobre covas que se está producindo neste momento, no que están traballando Cristina e Karina por unha parte, na que tamén é unha iniciativa na que a Axencia de Turismo de Galicia ten interés e fai a súa chega por a que este volume poida recoller todo ese patrimonio tan especial que son as covas desde distintas vertentes, fundamentalmente desde unha vertente arquitectónica, pero tamén desde unha vertente constructiva e desde logo desde esa vertente social que ten como un patrimonio socializador dentro da comarca e dentro da DO, que tanto sorprende e tanto valoran os que nos visitan. Nada máis, moitas grazas. Se tedes algunha pregunta, penso que vos poderemos contestar con moito gusto.